Case sempre que máis celebra o Día das Letras Galegas que se conmemora mañá mércores son os centros educativos. Pequenos xestos poden ser ben fermosos e significativos e o amor pola lingua e a literatura cultívase sobre todo nos primeiros anos educativos. Este pequeno reconcho que preside a entrada do Colexio Xoán de Requeixo mestura unha homenaxe a Carlos Casares, o autor das Letras Galegas 2017, cun cuidado traballo sobre o centenario da escritora en lingua castelá Gloria Fuertes. A sala de estar da escritora e a carón mural alusivo á galiña azul e ás laranxas máis laranxas de todas as laranxas serviron para comezar unha xornada dedicada á literatura co alumnado de primeiro. A iniciativa partiu da biblioteca escolar. De unha galiña azul. Moi ben, claro. E que máis? E que tenía huevos de, e que sacaba huevos de colorines. E que non escribiu? No, huevos azules. Carlos Casares. Un conto de Gloria Fuertes que te acordes. Nació en Madrid. ¿Y qué más? El 28 de junio. Uy, qué memoria más boa. ¿Y qué cosas fijaste? ¿Qué, qué trabajo? Está durísimo. Hay un libro de Gloria Fuertes ahí. Sí, Gloria Fuertes. Hay moitos. El perro pica toste. Esto era un perrito y una pulga. El perro se llamaba Picatoste. Y la pulga pulga, pero se la llamaban Pedrita. La pulga saltaba una pulgada cada vez que su madre le dejaba. Y además de Gloria Fuertes, en esta parte de aquí, ¿qué te des? A galiña azul e as laranxas máis laranxas de todas as laranxas. Moi ben, e iso que son dous contos, non? Sí. De quen? Yo tengo máis contos. De Carlos Casares. E por que lemos este ano contos de Carlos Casares? Porque é o Día das Letras Galegas. Pintaban as laranxas. Vale, entonces isto representa dous contos. Que contos son? As laranxas, as laranxas, máis laranxas de todas as laranxas e a galiña azul. Moi ben. E hai dous contos que lestes de Carlos Casares. Un é o da galiña azul e outro que vos gustou moito, me dixo unha profe. Quero unha escopeta. Lolo anda en bicicleta. Lolo anda en bicicleta. De que vai ese conto? De un neno que andaba na bicicleta e hacía cosas moi... moi difíciles. Era un travieso. Sí. Un fedello. A historia se llama Bomba da Felicidade. E é de Carlos Casares? Sí. Sí? Donde a viches esa historia? Leíchela no cole? No cine. No cole, sí, no cole. A ti gustache os contos en galego? Sí. Por qué? Porque tienen cosas moi divertidas.